Moi bons días. Iniciamos o pleno deste mes de novembro. En primeiro lugar, quero transmitir o pésame a Sheila González, nosa compañeira, por o facemento de súa avoa, e precisamente por iso he comentado xa cos grupos. Vamos a facer un cambio de orden do día para iniciar por o punto que vai a defender ela para que poda marchar e non continuar. Facemos a aprobación de acta e pasamos despois ao seguinte punto, que vai ser a declaración institucional. Algún comentario a acta? Non hai comentarios, procedemos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. E agora pasamos a, como digo, ese punto orden do día, que é a declaración institucional do 25N. Sheila, tes a palabra. Bos días a todos e a todas. Vou a proceder a ler a declaración institucional do Concello de Baiona con motivo do 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. É unha declaración institucional que foi aprobada en consenso entre todos os grupos políticos do Concello de Baiona. O Concello de Baiona súmase un ano máis a conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, reafirmando o seu compromiso firme e decidido coa igualdade, a liberdade e a dignidade de todas as mulleres. A violencia de xénero é unha das máis graves vulneracións dos dereitos humanos, a manifestación máis extrema da desigualdade entre mulleres e homes. Non atende a idades, nin fronteiras, nin de condicións sociais. É un problema estructural que afecta a toda a sociedade e que exixe unha resposta colectiva e coordinada dende institucións que só poderemos erradicar dende a unidade, a educación e o compromiso colectivo. Dende o Concello de Baiona expresamos o noso rexeitamento rotundo a calquera forma de violencia machista, física, psicolóxica, sexual, digital, económica ou simbólica. Hoxe poñemos o foco nunha das formas máis devastadoras e cruel da violencia machista, a violencia vicaria, unha manifestación extrema do machismo, porque ataca as mulleres a través dos seus seres máis queridos, das súas fillas e fillos, utilizándoos como un instrumento para causarlle o máximo sufrimento emocional e psicolóxico. En España, segundo os datos da Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero, a 13 de outubro deste ano, dende 1 de xaneiro de 2013, 65 menores foron asesinados por violencia vicaria. No que vai de ano 2025, a cifra ascende a 3. Dende 1 de xaneiro de 2023, foron asasinadas por violencia de xénero en España 1.325 mulleres. E no que vai de ano a cifra ascende a 35 mulleres, das que 2 eran da nosa comunidade autónoma. Detrás destas estadísticas hai mulleres, menores, persoas individuais coas súas propias historias e un futuro borrado. É preciso poñer o foco no carácter estructural da violencia machista, na necesidade de intervir para mover cambios sociais e culturais co horizonte posto na igualdade real e efectiva entre mulleres e homes como vía para a súa erradicación. Dende o Concello de Baiona, a Corporación Municipal, representación política da cidadanía, comprometémonos a seguir traballando de xeito coordinado co resto de institucións, coas forzas de seguridade, cos centros educativos e coas asociacións locais para garantir unha resposta eficaz, próxima e humana ás víctimas. Hoxe lembramos con respecto e dor a todas as mulleres asasinadas pola violencia de xénero. A todas as vítimas expresamos a nosa solidaridade coas súas familias. A súa memoria obríganos a non mirar ca outro lado e a seguir construindo un municipio libre de medo, de desigualdade e de silencio. A violencia de xénero non ten cabida na sociedade a que aspiramos a ser, nin a democracia que queremos consolidar. Eliminala é protexer as víctimas, non é unha opción, senón unha obriga. O Concello de Baiona fai un chamamento a toda a cidadanía para que se implique activamente na prevención e erradicación da violencia de xénero, denunciando e actuando fronte a calquera manifestación da violencia machista.
A igualdade e o respeto comezan no día a día, na educación, na linguaxe, nas relacións e no compromiso de cada persoa cunha sociedade máis xusta e igualitaria. Neste 25 de novembro, renovamos o noso compromiso coas políticas públicas de igualdade, coa sensibilización social e coa protección integral das mulleres, porque só dende a unidade, a empatía e a xustiza poderemos construir unha Baiona libre de violencia machista. Muchísimas gracias, Sheila. Carlos. Moitas gracias, bo día a todos e a todas. Por suposto que tamén me quero sumar as condolencias a Sheila e a toda a súa familia, desexándolles, pois o mellor e que leven o mellor posible pois unha situación tan drástica como esta, non? E tamén, pois neste caso, por suposto que vamos a apoiar, e ademais, como ben dixo Sheila, pois é neste caso, pois un documento que foi consensuado e que, tamén transmitir que nese sentido pois non podemos acomodarnos porque os datos tristemente pois van increcendo ano a ano e que, entre todas e todos, pois temos que seguir traballando para ver se somos capaces de erradicar, digamos, este problema grave e social que afecta a nosa sociedade. Aproveitando a ocasión tamén, pois para no aniversario tamén neste caso do asasinato da veciña Estela, e tamén recordando o asasinato tamén da outra veciña de Bea, pois, insisto, creo que temos que seguir traballando con convicción para ver se somos capaces entre todas e todos, como decía antes, solucionar este gran problema que temos a nivel social. Muchas gracias. Iago Pereira. Bo día a todas e a todos. Por suposto, tamén nos unimos nas condolencias a Sheila e a familia. E, con respecto á declaración institucional, que xa está todo un pouco dito, non? Estamos os tres grupos de acordo en traer este documento que plasma unha desgraza social e política que existe e que, que todos e todas debemos loitar sen dar ningún paso atrás por combatir. Gracias. Muchas gracias. Gracias a todos os grupos. Creo que de felicitarnos, ¿no? que teñamos pues, un comportamento de unidade, ¿no? ante unha situación sempre complicada. Iba a recordar o que dixo Carlos antes de que este sábado ás 6 da tarde aquí vamos a facer un acto en recordo de Estela Blach Silva, ¿no? que pues, unha situación tan dramática, pues eu creo que primeiro para recordar a ela e segundo para que non volva a repetirse situacións como esta que desgraciadamente a Baiona nos últimos anos se veu doblemente golpeada. Procedemos primeiro a votación de urxencia para incluíla no orden e despois o que decimos, ¿no? Declaración institucional, por tanto, apoiada por todos. Votos a favor da urxencia, incluímos, e, a favor da declaración institucional tamén, lógicamente, todos a favor. Muchísimas gracias, como digo. Sheila, moitas gracias por estar en momentos tan complicados para ti e tua familia. Quero informar tamén que se incorporou estes días con data de 1 de novembro unha arquitecta municipal, Ana Isabel Fuentes García, en comisión de servicios. Ela ten a plaza en Tomiño e desde ese día 1 pues, empezou xa a traballar con nós, en principio un ano e con posibilidade de prórroga, pero se verá. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, seguindo xa a orden que tiñamos establecido, que é o expediente 4270 do 25, en referente ao tema da mancomunar o servicio de taxis no Valmiñor. Sí, Ruth, ten a palabra. Bueno, como xa informamos precisamente na comisión informativa, trátase de cubrir unha necesidade no Valmiñor que vai a traer, por suposto, moitísimas melloras nos servicios para os veciños e que conta co apoio
da Asociación de Taxis dos tres concellos. Como a transferencia de funcións ou actividades da administración pública require o acordo adoptado polo Pleno da Corporación por maioría absoluta, pois a vista da documentación que obra no expediente e do informe emitido pola Secretaría de esta alcaldía leva ao Pleno da Corporación previo dictame favorable da Comisión Informativa a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar a proposta da creación da Área Territorial de Prestación Conxuntado Servicio de Taxi do Valmiñor, integrada polos concellos de Nigrán, de Baiona e de Gondomar. Segundo, solicitar á Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, como órgano competente en materia de transportes, a autorización para a constitución da Área Territorial de Prestación Conxunta do Servicio de Taxi do Valmiñor. Terceiro, aprobar a memoria xustificativa e demais documentación que obra no expediente de conformidade co artigo 48 do Decreto 103/2018. Cuarto, facultar ao señor alcalde para realizar cantos actos sexan necesarios en execución deste acordo. Muchas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, o Partido Socialista, respecto a esta ordenanza, que non sei se nos lo poden contestar neste pleno, bueno, ten unha serie de dúbidas, entre elas, bueno, porque de alguna maneira foron consensuadas bueno, pois co colectivo de taxistas do Valmiñor, donde, bueno, pois eles neste caso, bueno, parece que hai unha maioría amplia que está en contra de que os taxis de diferentes concellos podan utilizar as paradas ou as diferentes paradas que hai nos tres concellos. Eu, salvo que se me quedara atrás na propia ordenanza, vin que iso non estaba regulado ou que non se facía mención a ese apartado en concreto, non? Entón, bueno, queríamos saber se nos poden decir algo ao respecto nestes momentos, partindo da base que compartimos, bueno, pois que este servicio sexa mancomunado, e tendo esa dúbida, se non la poden aclarar ben, senón nós o que vamos a manter en este caso a abstención, e donde, bueno, pois presentaríamos dita alegación na exposición da ordenanza municipal, porque ademais a dúbida tamén é xurídica, é dicir, non é unha dúbida de que non veña aquí reflexado, senón ademais xurídicamente tería cabida que os taxis de Gondomar solamente puderan facer o servicio en Gondomar na parada, refírome, utilizar a parada de Gondomar e sucesivamente no resto dos dous concellos, tanto Nigrán e Gondomar. E ante esa dúbida, non la poden contestar ben, como mellor pode ser que non o podan facer nestes momentos, xustifico a abstención, sabendo que bueno, pois o Partido Socialista está favorable á creación deste servicio, presentaríamos as alegacións pertinentes á ordenanza no momento que se abra o plazo de exposición. Muchas gracias, don Diego Pereira. Ben, o BNG estamos a favor de comarcalizar servizos, e este sería un dos que entraría dentro do noso ideario, en máis alá das cuestións, bueno, técnicas ou xurídicas como poda plantexar o Partido Socialista. Nós, en principio, vamos a dar o apoio a este punto, máis alá de que despois se poida, cando, bueno, veña as concrecións legislativas, bueno, ou todo o aparato dos pasos seguintes, bueno, poidamos facer alegacións para intentar mellorala desde a nosa óptica, evidentemente. Pero eso, nós, en principio, apoiamos ao punto. Muchas gracias, doña Ruth Álvarez. Ben, como vostedes saben, isto está se levando dentro da mancomunidade, o tema da ordenanza, como vai a quedar fixada, tamén se está levando dentro ali. O que pasa é que, bueno, quizáis sería preferible que facer estas preguntas aquí que asistiran vostedes aos plenos da mancomunidade, porque penso que os dous últimos non foron. Entón, ali, o mellor, xa se falou este tema e vostede, pois, non está ao corrente. De todos os xeitos, emplazo ya que vaya ao seguinte pleno da mancomunidade, que seguramente ali poda ter a información que vostede precisa. Vou ampliar a información.
A idea de mancomunar é eu creo unha bella aspiración dos veciños, non? Que se queixan de que un servicio deficitario en moitas épocas do ano e que estamos, eu creo que perdendo moitas oportunidades nese servicio, non? Os tres concellos, os tres alcaldes estábamos de acordo. Hubo un estudio por parte de asesoría xurídica dos tres secretarios, especialmente porque ahora mismo leva a mancomunidade o secretario Nigrán, pero coordinado con Jacobo e con o secretario de Gondomar, e a partir de aí empezamos estes pasos, que este é o primeiro, que cada un ten que levar a pleno o servicio a mancomunar este servicio. O tema das paradas non está sobre a mesa neste momento porque non é o problema. O problema actual non é que estén na parada ou non estén na parada, o problema é que non están en ningún lado. Creemos que a parada va a perder sentido coa organización que se va a plantexar, que ao mancomunar o servicio dentro da xenda xenda urbana e o PAI que acabamos de conseguir os tres concellos con fondos europeos, vai a creación de unha aplicación para os taxis, do Valmiñor. Co cual, os referentes non va a ser unha parada ninguna nin tres, va a ser un número de teléfono, va a ser un mensaxe, va a ser un WhatsApp, que vai a ser o que localizará aos taxis georreferenciados en ese momento. E a aplicación o que vai a dictar ao cidadán é, na solicitud que faga de servizo, cal é o que está máis próximo. Co cual, as paradas, si xa non teñen moito sentido ahora, porque moi pouca xente vai ás paradas a requerir os servicios, ahora utilizada tal, e se queremos facer un frente contra outro tipo de mobilidade que están en guerra, en outras localizacións, en outras cidades, o ideal é eso, poder dar facilidade para que os cidadáns podan solicitar e que o número total de taxis que hai no Valmiñor podan dar ese servicio. Ese é o fundamento. Discutir de paradas, se pode discutir despois, pero como digo, é que va a ser totalmente secundario. Neste momento, as queixas que temos é que a parada nosa está moitas veces sin conductores, sin taxis, pero, digo, o futuro non vai por aí. O futuro non vai que a xente se desplaza ás paradas a buscar un taxi, sino que colla o móvil e directamente solicite un servicio e nos, ca aplicación, vamos a poder georreferenciar a cada taxi e onde está. Este taxi é un taxi da mancomunidade, un espacio común, por iso a descripción do espacio común, porque, como sabendes, os taxis poden solo actuar sobre o concello onde está e os Uber poden actuar entre concellos, pero non dentro dos concellos. Entón, para nós, o espacio común va a ser o Valmiñor, os tres concellos, e vamos a utilizar todos digamos, en este caso, os taxistas que queran participar en isto. Asociacións de os tres concellos, a Asociación de Taxistas, están a favor da medida, consideran que é fundamental, e creo que vamos un pouco por diante para evitar precisamente que outro tipo de empresas se podan instalar e crear un conflicto onde non debería haberlo. Carlos. Moitas gracias. Bueno, eu creo que se están contradicindo un e outro. Eu entendo o que vostede dice e tamén entendo o que dice a concelleira. Eu, se non fun os anteriores plenos, sei no eu o porqué, é máis que suficiente para que vostede faga referencia a iso. A realidade é que nestes momentos a ordenanza está aquí, non está no pleno da mancomunidade. Eu poño enriba da mesa unhas dúbidas e a partir de aí, se queren contestar, contestan. Vostede, como sempre, non dixo absolutamente nada respecto ao que eu preguntei. E máis alá da creación neste caso, dunha aplicación que, digamos, dentro dese plan estratégico este plantexado un novo modelo, a realidade é que na ordenanza fai referencia ás paradas. E, como tal, en base á dúbida que ten o Partido Socialista, bueno, entendemos que as paradas tamén teñen que estar reguladas. O único que se fai referencia, se non me equivoco, me quedou nada atrás, é que nesta ordenanza van a quedar definidas as diferentes paradas nos tres concellos. A partir de aí, bueno, pois eu plantexo unha dúbida,
Se non a saben contestar, pois me dicen, pois non o sei, e xa está, máis que suficiente. Por lo tanto, dadas as circunstancias, o Partido Socialista vai xa estar, como decía antes. Sí, Tiago, ningún comentario. Ruth, queres comentar algo máis? Por suposto que non me vou a meter, señor Gómez, en por que se ausentou vostede, que terá os seus motivos nos dous últimos plenos da Mancomunidade. O que si lle podo decir é que é un tema que se está levando, e volvo yo a repetir, dende a Mancomunidade, e que o tema da ordenanza tamén se vai a levar dende a Mancomunidade, e vostede ten o poder de asistir na seguinte reunión e levar as preguntas que vostede considera Mancomunidade, porque aquí neste momento non estamos nese momento do proceso, estamos nun momento que para avanzar temos que levar os tres concellos esa proposta e aceptala no pleno, non hai máis, é o que lle digo. Non me meto en por que vostede falta ou non falta, saberá vostede os motivos. Carlos, pero eu creo que aquí o que estamos é creando o espacio. A ordenanza, a discusión de ordenanza será dentro da Mancomunidade. E como digo, eso non está en este momento na discusión. Bueno, vostedes entenden iso, mellor o que estou equivocado, bueno, pero perfecto. aquí dentro deste expediente vai a ordenanza municipal. Perdón, a ordenanza neste caso que se vai a aplicar na Mancomunidade do Valmiñor. Non, pero non... É que é porque a creación das áreas, estas áreas territoriais mancomunadas á lei que regula o tema do... Bueno, espera, remito o meu informe. O artigo 48 do decreto 103/2018 que regula a creación de áreas de prestación conxunta por iniciativa municipal exixe que os concellos, que os concellos adiran unha memoria justificativa e un borrador ou proxecto de normativa. Pero aquí non vamos a aprobar ni inicialmente ni definitivamente a ordenanza de taxis. É dicir, a ordenanza é un borrador que se vai remitir a Transportes da Xunta, que Transportes despois pode decidir, ore, mira, ou aprobo, ou deniego, ou modifiquen. Pero despois, unha vez que se crea ese área, é cando se ten que tramitar por parte de, neste caso, do ente xestor desa unidade que vai a ser a Mancomunidade do Valmiñor a tramitación da ordenanza correspondente. É dicir, neste instre non se trae a ordenanza. Vale. Vale. Plantexe unha dúbida. Sí. Respecto ao que pon ese documento. Sí. E cando plantexo esa dúbida, non é que a dúbida solamente a teña eu. No, pero me refiro que... É que hai unha parte dos agentes implicados neste tema, xa. que son os taxistas, que eles... unha maioría, non digo que sexan todos, pero parece ser que unha maioría, polo que se me transmite, porque non estou con todos, de que vai a pasar concretamente con este tema. E por iso, neste caso, fago a pregunta correspondente. No, xa, entendí. Por tanto, dicindo que estou a favor de todo isto, o Partido Socialista, ante esa dúbida, que se preguntou, estamos fora de micrófono, perdón pola expresión, O que me refería era que a ordenanza non foi examinada tanto en cuanto non vai ser levado a aprobación. Entón, despois, cando se tramite a ordenanza, pois se tramitará como cualquier outra norma de carácter regulamentario donde se dá audiencia ás asociacións afectadas, se efectúa un borrador, información pública, alegacións, era o que me refería. Digo para aclarar o momento, digo, non era por outra cousa. Sei que o que se fai neste caso, con este trámite, que os concellos den cabida a esta nova... É que ten en conta que ahora mismo, imagínate que a Mancomunidade aprobara unha ordenanza de taxi, non podería, porque non existe ese espacio, non existe. O espacio é este, o que estamos creando. Estamos de acordo en que o espacio do Valmiñor sea único para a atención a través de taxi? Sí, nós opinamos que sí. A partir de aí, os tres concellos teñen que decir o mismo
enviálo á Xunta e a Xunta pode decir sí ou non. Pode decir non estou de acordo que haya unha área común. Perfecto. Perfecto. Entonces, a partir de aí, se a Xunta dá o visto bo, entonces levaremos a pleno un borrador que aprobaremos ou non inicialmente e despois exposición pública e despois definitivo, non? Aí, como di o secretario, hai tempo para que cada un, con esa ordenanza xa tipo que tal, poda decir o que considera oportuno. Taxistas, políticos, o que considere cada un. Por resumir, e remato, procuramos poñer a venda antes que a ferida, ni máis ni menos. Pasamos a votación. Votos a favor de, como decimos, para que quede claro, aprobar a proposta de creación de área territorial de prestación conxunta do servicio de taxi no Valmiñor integrado por os concellos Nigrán, Bayona e Gondomar. Votos a favor. Abstencións. Os 4 do Partido Socialista. E a favor o BNG, como o PP. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o punto 3, expediente 3721 de 2025, actuacións preparatorias de contrato. Ruth, tes a palabra. Ben, atendemos un requerimento aquí da Xunta Consultiva de Contratación, son as correccións de erros do acordo votado no pleno ordinario do día 6 de outubro. Elevamos ao pleno, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, alegar no que respecta a solicitudes de estrutura de costes a 5 operadores económicos do Concello de Bayona, que procedeu de maneira literal que adición do precepto, en canto a que procedeu a solicitar estrutura de costes a 5 operadores e a incorporar a información obtida na estrutura de costes remitida. Vou a obviar xa a parte esta máis longa, non? Da letra B, de que obliga a utilizar sempre que sexa posible a información de respostas que reciba, sin xénero de dudas, a administración non ven obligada a obter 5 respostas. Bueno, tendes o documento todos vos. Despois, o segundo punto é proceder á rectificación que falamos do acordo adoptado no pleno na súa sesión ordinaria de data 6 do 10 do 2025, de conformidade co previsto no artigo 109.2 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común, donde di rechazar as alegaciones presentadas por don Silvano Montes Sánchez y don Agustín Silva Rodríguez y proceder a remitir la propuesta de estructura de costes de la Junta Consultiva de Contratación Administrativa, que deberá evacuar el informe preceptivo en un plazo no superior a 20 días, a contar desde el día siguiente a la recepción de la propuesta de estructura de costes. Debe decir rechazar las alegaciones presentadas por don Silvano Montes Sánchez y don Agustín Silva Rodríguez, aprobando como órgano de contratación la fundamentación jurídica acerca de las mismas que se recogen los fundamentos jurídicos segundo y tercero del presente acuerdo. Aprobar inicialmente el estudio de propuesta de estructura de costes y proceder a remitir esta a la Junta Consultiva de Contratación Administrativa, que deberá evacuar el informe preceptivo en un plazo no superior a 20 días, a contar desde el día siguiente de la recepción de la propuesta de estructura de costes. Tercero, completar el expediente de remisión oportuno del oportuno certificado de secretaría en el que se expresen los medios de publicación y el periodo, así como las alegaciones recibidas, así como aprobar la fundamentación jurídica del presente acuerdo como informe del órgano de contratación. Cuarto, notificar el presente acuerdo a los interesados en el procedimiento, advirtiendo que al tratarse de un acto de trámite no cabe recurso, con independencia de que pueda alegarse por los interesados para su consideración en la resolución que ponga fin al procedimiento. Muchas gracias. Don Carlos Gómez. Muchas gracias. Bueno, deixa ser unha corrección de erros, polo tanto, vamos a votar a favor. Muchas gracias, don Iago Pereira. Ben, ao final non deixa de ser, sí, unha corrección de erros e, bueno, uns matices técnico-administrativos, pero nós, como iniciamos a posición contraria a todo o que teña que ver co tema da privatización dos servizos, pois vamos a votar en contra. Muchas gracias. Procedemos a votación. Votos a favor. Abstencións. Voto en contra.
Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o punto número 4, 3963-2025, modificación de créditos. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Neste caso traemos un suplemento de crédito con dúas partidas, unha é de un pouco máis de 74.000 euros que é para pago a mancomunidade, despois hai outra de algo máis de 146.000 euros que é para parte da obra de mellora de mobilidade peonil de Baredo, máis os cartos para expropiacións, e despois hai un crédito extraordinario de 108.770 para facer fronte ao cumprimento dunhas sentencias. Visto os informes preceptivos e non vinculantes, previo ditame da Comisión Informativa, elevamos ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente número 30/2025 de modificación de crédito mediante suplemento de crédito por importe de 221.518,80 e un crédito extraordinario por importe de 108.770 euros e 56 céntimos, que implica unha modificación á alza no orzamento do gasto de 330.289 euros con 36 céntimos, financiada co remanente líquido de tesourería para gastos xerais derivados da liquidación do exercicio 2024. As aplicacións que deben suplementarse veñen na documentación que obra no voso poder, que foi un pouco a repartición que nomeei, e un crédito extraordinario de 108.770,56 euros. Segundo, ordear a publicación no BOPO do presente acordo a efectos do cumprimento do trámite de exposición pública no portal de transparencia de conformidade co sinalado no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2024 de 5 de marzo, regulador das facendas locais. Acabaste, Ruth, sí. Don Carlos Gómez. Moitas gracias, o Partido Socialista vai votar a favor. Moitas gracias. Don Diego Pereira. Voto a favor tamén. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto número 5, expediente 4355-2025, que é unha transferencia de crédito. Doña Ruth Álvarez. Bueno, como informamos xa na Comisión Informativa, hai un error nas cifras que non se puido correxir porque está bloqueado o expediente, entón despois tomamos nota do erro para correxilo xa na acta definitiva. Neste caso tamén unha modificación de crédito a número 3325 mediante transferencia de crédito. Propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 33/2025 mediante transferencia de crédito entre aplicacións das distintas áreas de gasto polo importe de, neste caso son 61.969 euros e 43 céntimos, mediante transferencia de crédito entre aplicacións das distintas áreas de gasto, con cargo ás seguintes aplicacións orzamentarias que tendes na relación. Segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio insiro no taboleiro de dictos do Concello e no boletín oficial da provincia polo prazo de 15 días, durante os cales as persoas interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Moitas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, nos vamos a votar a favor porque, bueno, esta modificación de crédito vai para o ranxo dos parques infantís, ou supónse que para iso é, donde, bueno, pues este goberno reaccionou despois de, bueno, pues a movilización social que hubo nesta vila. E ademais, donde a concelleira ademais decía que, bueno, por culpa do goberno anterior do Partido Socialista que deixou os parques sen arranxar. Pois mire, voulle dar un dato e falo de datos aproximados, porque non pedín acceso á documentación, pero creo que recordo ben, mire, solamente mantenimento
o Partido Socialista dos Parques Infantís invertiu, creo que foi algo máis de 130.000 euros no seu mandato. Entón, a mí non se me ocurriu falar da herencia recibida. Iso fala moi mal do grupo do Partido Popular. Pareceme mediocre esa actitude. En total, eu creo que se invertiron no mandato pasado nos parques infantís, creo que foron 180.000 euros. Pero aínda así, porque é unha necesidade, sabemos que é bo para os veciños e veciñas, e deixando ben claro que a parte da necesidade vostedes reaccionaron por esa movilización social da nosa vila, nos vamos a votar a favor. Moitas gracias, don Iago Pereira. Ben, pois un pouco o mesmo discurso que o Partido Socialista, no sentido de vendo hacia onde deriva estes cartos, algo tan concreto e puntual, e a necesidade que ten o Concello de arranxo dos parques infantís por desleixo deste goberno, pois vamos a votar a favor tamén. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Punto número 6, expediente 3520 de 2024, revisión do oficio. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Bueno, é un recurso de reposición, xa sabemos o tema de Villazoila e máis do Villarrosa, non? E, bueno, nos por seguridade xurídica pois temos que seguir o procedimento, non se lle pode quitar a licencia de traballo dun local porque o pida ninguén. Elevamos o pleno, previo ditame da Comisión Informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, desestimar o recurso de reposición presentado en data 11 de agosto de 2025 por, bueno, vou a evitar decir o nome, non, por un pouco por protección de datos, actuando en nome propio no nome da Mercantil Villazoila SL, fronte ao acordo do pleno do Concello de Baiona adoptado en sesión celebrada o 15 de xullo de 2025, mediante o que se acordou desestimar solicitude de paralización cautelar de actividades da discoteca Sita en Rúa Joselín, número 4 de Baiona. Segundo, notificar o presente acordo ás interesadas e poñer no seu coñecemento que fronte ao mesmo poderán interpoñer recurso contencioso administrativo ante o xulgado do contencioso administrativo de Vigo no prazo de 2 meses a contar dende o día seguinte ao da recepción da súa notificación consonte ao disposto no artigo 46 da Lei 29/1998 de 13 de xullo da xurisdicción contencioso administrativa. Todo iso sen prexuízo de calquera outro recurso que se puidese estimar máis conveniente ao seu dereito. Don Carlos Gómez. Bueno, visto os informes técnicos que avalan pois o rechazo deste recurso, pois o Partido Socialista vai votar a favor. Don Iago Pereira. Abstención por parte do BNG. Procedemos á votación. Votos a favor. Abstención. Venía. Pasamos ao punto número 7, expediente 1130 do 25, cesión de bens. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Bueno, levamos a unha cesión de terreo porque Baiona trata de colaborar ca Xunta de Galicia para mellorar a situación da vivenda. Neste caso, trátase da cesión gratuita dun terreo procedente do PERI 3 o cédeselle o Instituto de Galego de Vivenda de Solo para destinar a construción de vivenda protexida de promoción pública. Propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a cesión gratuita da seguinte parcela á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia S.A., Vipugal, domicilio, bueno, con IF que aí pon, domicilio social en área central número 9 Fontiñas, en Santiago de Compostela,
Parcela situada na rúa Burgo Baíña, Baiona, con unha superficie de 871 metros cuadrados. Segundo, someter o expediente a período de información pública no prazo non inferior a 20 días. Terceiro, dita parcela deberá quedar destinada á construción de vivenda protexida de promoción pública. Cuarto, esta finalidade deberá acadarse en 8 anos se os bens cedidos non fosen destinados ao uso dentro do plazo sinalado ou deixasen de selo posteriormente, considerarase resolta a cesión e reverterán aquelas a corporación local a cal terá dereito a percibir da entidade beneficiaria previa tasación pericial o valor dos detrimentos experimentados polos bens cedidos. Quinto, que se proceda a dar traslado do presente acordo o Instituto Galego de Vivenda e Solo, a Sociedade de Vivenda Pública de Galicia S.A., Bipugal, e a Comunidade Autónoma de Galicia. Moitas gracias. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. O Partido Socialista debe votar a favor. Don Iago Pereira. Ben, a ver, no BNG vamos a apoiar o punto, pero bueno, sí que, bueno, nos creo que estamos nun punto na problemática da vivenda no que había que optar por outras vías máis que a vivenda protexida de promoción pública, pero máis alá deso, de que entendemos que non encaixa cas necesidades urxentes que ten Baiona en concreto e, bueno, a nosa comarca, a nosa provincia en xeral ca problemática da vivenda, é dicir, isto non vai a solucionar directamente a problemática da vivenda, sino que debería ser en un contexto moito máis xeral e máis digamos, ordenado e orientado políticamente, falo, evidentemente, pero máis alá deso, sí que, bueno, que ao final é unha parcela municipal que, bueno, a proposta que trae o Partido Popular é, bueno, deixalo para a construción de vivenda protexida de promoción pública, a cal, desde logo, non nos vamos a opoñer. Gracias. Moitas gracias. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto número 8, expediente 4814-2024, recoñecemento de compatibilidade por un funcionario municipal. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Bueno, é un profesor, como sabedes, da escola que quere compatibilizar con outras obras dando clase noutro centro, e os informes dos técnicos son favorables. A vista dos informes favorables, precisamente dos técnicos, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, informar favorablemente a inscripción ao segundo posto do profesor de flauta transversa e outras materias, 19 horas a semana, de don Iago Vázquez Pateiro, persoal laboral fixo, a tempo parcial, coa xornada de traballos martes, xoves e venres de 15 horas a 22 horas, por entender que non impide nin menoscaba o estrito cumprimento dos seus deberes neste Concello. Segundo, o desempeño do posto do traballo no Concello de Tui non pode impedir nin menoscabar o estrito cumprimento dos seus deberes no Concello de Baiona. O recoñecemento de compatibilidade para a actividade privada non poderá modificar a xornada de traballo e o horario do interesado na Escola de Música do Concello de Baiona. O exercicio de calquera actividade compatible non pode servir de excusa ao deber de residencia, asistencia ao lugar de traballo que requira o seu posto ou cargo, nin ao atraso, neglixencia ou descoido do desempeño dos mesmos, e que as correspondentes faltas serán cualificadas e sancionadas conforme as normas que se conteñan no réximen disciplinario aplicable, quedando automáticamente revogada a autorización ou recoñecemento de compatibilidade se na resolución correspondente cualifícase de falta grave ou moi grave. O recoñecemento de compatibilidade quedará automáticamente sen efecto en caso de cambio de posto no sector público. En ningún caso, a autorización para a actividade pública supoñerá a modificación de xornada de traballo e horario dos postos de traballo que resultan afectados, condicionándose a autorización de compatibilidade ao estrito cumprimento de ambos. Terceiro, dar traslado da presente resolución ao Departamento de Persoal
para a preparación do contrato de traballo e o Concello de Tui os efectos oportunos. Cuarto, notificar a don Iago Vázquez Pateiro este acordo a efectos de formalizar o contrato de traballo no prazo indicado inicialmente na resolución de nomeamento como persoal laboral fixo, dado que ten concedida a compatibilidade do Concello de Ponteareas, indicando que contra o mesmo poderá interpor os recursos que se indican a continuación. Quinto, contra o presente acordo poderá interpor os seguintes recursos: potestativo de reposición ante o mesmo órgano que editou o acordo no prazo dun mes contado a partir do día seguinte da notificación da presente resolución, contencioso administrativo ante o xulgado do contencioso administrativo de Pontevedra no prazo de 2 meses contados dende o día seguinte á notificación da presente resolución, se non se interpuxera o de reposición. Si se interpuxera este último, o prazo de 2 meses empezarán a contarse dende o día seguinte o da notificación da resolución do recurso de reposición, se esta fora expresa. Se a resolución non fora expresa, o prazo para interpoñer o recurso contencioso administrativo será de 6 meses, contado a partir do día seguinte a aquel en que se produza a desestimación por silencio administrativo. Calquer outro que estime conveniente baixo a súa responsabilidade. Muchas gracias. Don Carlos Gómez. Muchas gracias. O Partido Socialista vai votar a favor. Don Iago Pereira. Voto a favor tamén. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto número 9, expediente 12-17-2017, e unha ratificación de unha ordenanza provincial sobre teleasistencia. Ten a palabra doña Ruza. Sí, bueno, pois, o 1 de decembro remata a vixencia do convenio que está actualmente en vigor. Os concellos beneficiarios do servicio teñen garantida a súa continuidade, non obstante deben presentar ata a data a solicitud de adhesión á ordenanza. Se propón o Pleno da Corporación, previo ditame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo: convalidar e ratificar o acordo adoptado mediante a resolución da Alcaldía 2024 2572 de data 27/2 de 2025 e proceder á aprobación ao convenio marco de colaboración entre a Diputación de Pontevedra a través do Servizo de Benestar Social e o Concello de Baiona para a prestación do servicio de teleasistencia domiciliaria, así como presentar a solicitude de adhesión á ordenanza a través do modelo normalizado dispoñible na sede electrónica da institución provincial, condicionando dita adhesión a entrada en vigor da mesma ou a toparse estos en trámite de información pública. Segundo, ordenar a certificación do presente acordo perante a súa xustificación ante a Deputación de Pontevedra. Don Carlos Gómez. Muchas gracias. O Partido Socialista vai votar a favor. Don Iago Pereira. Sí, a favor tamén. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos aos dous puntos que non estaban en orden orixinal do día. O primeiro dela conta xeral, como decimos, o levamos por tema de plazos, non foi informativa, pero había pasado a anterior informativa, e ven directamente. Entón, votamos a favor da urxencia. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. E agora procedemos a comentar a conta xeral. Doña Ruth Álvarez. Transcorrido o prazo de exposición pública sen que conste a presentación de reclamación, se levamos ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do Concello de Baiona correspondente ao exercicio de 2024 de conformidade coa documentación que figura no expediente 3323/2025. Segundo, remitir a conta xeral do exercicio de 2024 xunto coa documentación requerida en soporte informático a través do procedimento telemático para a súa rendición ao Tribunal de Contas antes do 15 de outubro do presente ano, en cumprimento do previsto texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004, entendo que pon aquí, do 5 de marzo. Don Carlos Gómez. Bueno, neste caso, xa nos estivemos no seu momento, vamos a hacer lo mismo neste punto o día de hoxe. Don Iago Pereira. Abstención tamén. Procedemos á votación. Votos a favor. Abstencións. Pasamos ao seguinte
punto orden do día, moción presentada por o Partido Socialista sobre centro de día. Como habíamos comentado, se queres valora a urxencia, votamos e xa pasamos ao... O dixen na Comisión Informativa, a urxencia foi o adianto, neste caso, do pleno e o cambio de data da informativa, mellor dito, meteuse o mismo día da convocatoria. Por iso a urxencia. Procedemos á votación de urxencia. Votos a favor de urxencia. Moi ben. E pasamos ahora ao debate do punto. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. A proposta de acordo na exposición de motivos do Partido Socialista expón que o Concello de Baiona conta cunha poboación aproximadamente de 1.496 habitantes, persoas, en 2024, os cales 2.957 teñen 65 anos ou máis. Isto sitúa o noso municipio ante un claro reto de envellecemento poboacional que se estende tamén os concellos veciños de Gondomar e Nigrán, que xunto con Baiona conforman a Mancomunidade do Valmiñor. O actual centro de día para persoas maiores de Baiona, dependente da Xunta de Galicia, conta cunha capacidade máxima de 40 prazas tras a súa ampliación fai algo máis de 2 anos. Na práctica, atende a diario a unha treintena de maiores procedentes non só de Baiona, sen doutros concellos limítrofes como Nigrán e Gondomar. No contexto provincial, o número de persoas en situación de dependencia crece de forma significativa. No ano 2022 contabilizáronse 5.070 persoas dependentes e só 480 as prazas disponibles en centros de día en toda a zona, o que evidencia unha capacidade limitada para atender a demanda actual. Na contorna inmediata temos o exemplo do Centro de Día Madre Rosario de Gondomar con capacidade para 40 personas, con instalacións modernas e dotacións adaptadas que pretende dar servicio tamén a municipios da súa contorna facilitando a conciliación das familias. As persoas maiores, dependentes, así como as súas familias e coidadoras, precisan de recursos de proximidade que permitan unha atención de calidade, a permanencia no domicilio no que residen habitualmente e, ao mesmo tempo, faciliten a conciliación familiar e a participación social, xa que este tipo de centros contribuyen a, por un lado, prever ou ralentizar o deterioro funcional e cognitivo, favorecer o envellecemento activo, aliviar a carga dos maiores coidadores familiares, e crear espacios de socialización, integración interxeracional e apoio comunitario. Atendendo un envellecemento crecente da poboación do Valmiñor, a demanda compartida entre os concellos e limitacións de infraestructura existente, resulta necesario propoñer a creación dun novo centro de día público en Baiona que non só complemente a oferta actual, senón que fortaleza a atención comarcal da Mancomunidade do Valmiñor neste ámbito clave. A proposta de acordo é, por un lado, punto número 1, instar a Xunta de Galicia a través da Consellería Política e Social a posta en marcha un novo centro de día 100% público para persoas maiores en Baiona que complemente o centro existente e contribúa a dar resposta á demanda da comarca de Baiona e do Valmiñor. 2, solicitar que este novo centro conte cunha capacidade mínima de 40 prazas, dotacións modernas, profesionais e especializadas, e programas que favorezan o envellecemento activo, a conciliación familiar e a atención á dependencia. 3, propor que se estude a posibilidade de emprazar ao centro en terreos públicos ou mediante convenio co Concello de Baiona, garantindo a súa accesibilidade e integración na contorna urbana. 4, encargar os servicios sociais municipais a elaboración dun informe técnico-social que avalíe a situación de atención diurna ás persoas maiores no municipio, recollendo tamén datos e previsións relativas á comarca co fin de xustificar a dimensión comarcal da demanda. E 5, remitir este acordo á Xunta de Galicia, a Consellería Política Social, a Diputación de Pontevedra, a Mancomunidade do Valmiñor e o resto de concellos da comarca co fin de procurar o seu apoio á colaboración institucional para acadar este obxectivo compartido. Moitas gracias. Doña Ruth Álvarez. En Baiona temos a sorte de contar cun centro de día modélico que, ademais, foi o primeiro centro de día da Mancomunidade, hai 13 anos que está funcionando. A maiores estamos vendo que crecen infraestructuras no Valmiñor, co cal entendemos que nese sentido pois é moi probable que en Baiona sexa prioritariamente a xente que vive en Baiona a que demande o centro de día, pero de todos os xeitos nos pensamos que aquí hai erros nestes datos
e o que consideramos é que é mellor pedir á Xunta que nos informe sobre a planificación das prazas para os próximos anos no Valmiñor e sobre iso poder traballar. Don Iago Pereira. Moi ben, señora Álvarez. Acaba de decir absolutamente nada, sinceramente. Que hai uns erros, non di cales erros, e que van a falar ca Xunta para que lle diga que vai a facer no Valmiñor sobre este tema nos próximos anos. Pois aí o digo eu, nada. Porque, por exemplo, é unha bella reivindicación que levamos permanentemente solicitando, tendo ámbito mancomunal falo, os tres concellos, os tres BNGs do Valmiñor, a Xunta, a creación dun centro de día mancomunado que de servicio a toda a mancomunidade e a Xunta de Galiza nunca fixo caso e non ten pinta de facelo. Mais alá de que nós, insisto, desde a nosa óptica entendemos que ese funcionamento comarcal e sería máis óptimo orientar, digamos, o centro de día a un servizo de todo o Valmiñor, porque, tamén algo pon na exposición de motivos, que non é só unha problemática de Baiona, que tamén, senón de toda a mancomunidade. Ben é certo que non nos importa o lugar da súa instalación, donde poñelo. Sinceramente, eu como veciño de Baiona, creo que Baiona é dos peores concellos como para meter máis construcción, digamos, ten máis problemáticas que outros, pero máis alá deso, que son minucias con respecto a dar o servicio e a importancia que ten da necesidade que teñen os nosos maiores e as nosas maiores deste servizo, que ao final para todo o Valmiñor ou para Baiona se quedan curtas as plazas que hai, vamos a votar a favor. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. Isto que traemos aquí, esta moción que traemos aquí, non é unha moción de partido, como as que normalmente traen vostedes aquí aos plenos. Esta é unha moción dos veciños e veciñas de Baiona. E, ademais, para esclarecer, e, ademais, como decía o señor Pereira, na propia exposición de motivos, falamos dunha maneira moito máis amplia. Nós entendemos que para Baiona, porque ademais non é que digamos nós, senón que o dicen os veciños e veciñas, é prioritario. E precisamente isto que é unha planificación de futuro. Tal é así que a día de hoxe, con datos específicos que se dan de números de habitantes, de persoas con máis de 65 anos, precisamente o que hai que diseñar é o futuro. Nos, máis alá de tapar baches nos concellos e facerlle favores nun momento dado aos veciños, estamos para garantir o futuro dos nosos maiores. Pero non solamente deles, senón tamén incluso do noso. Nós somos, espero que así sexa para todos os que estamos aquí, que isto sexa futuro tamén para nós. Creo que é un acto de responsabilidade plantexar propostas de futuro que garantan un dereito. Isto é un dereito para que os nosos maiores teñan unha vida digna. E, polo tanto, máis alá deses erros, que espero que o clarifique, insisto, planificación de futuro é esta proposta que nos traemos aquí. Acabei a miña intervención. Doña Ruth Álvarez. Decirle que de tapar baches e de facerlle favores aos veciños saben vostede bastantes saben. Precisamente hoxe temos unha sentencia enriba da mesa que temos que cumplir que ven dese tipo de favores aos veciños. Despois, volvendo ao tema que nos atañe a súa moción, entendemos que o envellecemento da población evidentemente existe, porque tamén é verdade que temos unhas mellores condicións de vida,
E non solamente son os centros de día os que están para ese tipo de apoio, as políticas sociais van máis aló, vai en atención tamén no domicilio, etcétera, etcétera. O importante de todo isto é ter datos fehacientes, por iso, volvo a insistir, en pedirlle á Xunta que nos informe sobre a planificación de prazas que ten pos próximos anos no Valmiñor, e sobre iso, cando nos den eses datos, pois traballaremos. Nos, se aceptan a nosa proposta, votaremos a favor, e se non, pois votaremos en contra. Don Iago Pereira. Vale. Ante unha problemática que aquí se expón por parte do Partido Socialista, que creo que, bueno, bastante clara, máis alá de que ten 5 puntos, que é a creación dun centro de día en Baiona, vostede di que é importante ter datos fehacientes. En fin, non sei que datos necesita. Saber é algo obvio que nunha poboación de 12.000 habitantes ou 50.000 ou máis de 45.000 a nivel Valmiñor, e se anda pola rúa ou se ten veciños, veciñas, amigos, amigas que teñan unha situación xa de ter unha persona dependente ou non dependente, pero maior, sabe que é unha necesidade evidente para baionesas e baionesas. Pero, bueno, se vostede o que quere son datos, en fin, pois podía haberllos pedido xa a Xunta, pero que supoño que non tardarán moito en contestar. Sinceramente, creo que están, non sei, intentando escurrirse, como fan sempre con todas as propostas concretas. Xa pasou no pleno pasado, co tema da nosa proposta da Avenida de Sabarís, sempre se escurren con, lo importante son os datos, hai que tomarlo en cuestión global, non sei que, pero ao final non fan nada, e solo se opoñen ante cuestións concretas. Isto é, desde Baiona se lle pode solicitar a Xunta, despois a Xunta, basándose en datos ou basándose no que queira, poderá decir que sí ou non, pero isto é simplemente a importancia dunha posición política que é simplemente a solicitude dunha necesidade para veciños e para veciñas, non de datos fríos e técnicos. Nos seguimos apoiando a moción. Carlos. Moitas gracias. Bueno, preparei aquí un relatorio e vou a apelar á súa conciencia. Que non tiña pensado, pero en base ao que vostede expuso aquí, que prácticamente, insisto, foi nada. Mire, hai unha necesidade social e demográfica. Un envellecemento da poboación no Valmiñor que presenta, ademais, unha das tasas máis altas de envellecemento na provincia de Pontevedra. Como decía antes, hai aproximadamente un 25% de veciños e veciñas de Baiona que superan os 65 anos. E, por sorte, eu creo que iso vai a alza. Creo que é unha sorte. Tamén hai un aumento da dependencia. E podemos, se quere, falar de como funcionan os propios centros de día. Porque en Baiona son 35 plazas, vale? Pode chegar hasta 40, pero non se ten en conta o grado de dependencia dos usuarios. Ese é un problema do funcionamento que hai nos centros de día tamén. E se non o sabía, agora xa o sabe. Pero que a idade medrando, a idade media medrando, o que ven sendo a esperanza de media, tamén medran as necesidades. Medran as necesidades para as persoas e, polo tanto, tamén nos propios centros de día, e podemos incluso falar das residencias de maiores. E hai unha realidade na que creo que, ademais, é máis que obvio que hai unha falta de infraestructuras. Non solamente aquí en Baiona, pero Baiona, este é o pleno de Baiona, e creo que onde temos que traer a proposta, cando chegue a Mancomunidade, se consideramos, levarémoslo tamén a Mancomunidade, pero en Baiona estamos tratando os problemas dos nosos veciños e veciñas, temos que entender que hai un problema de infraestructura. Hai un problema actual, pero que se agravará de cara ao futuro polo que acabamos de comentar. E, polo tanto, creo que temos que ter sensibilidade cos veciños e cas veciñas e non
con que non hai que terla, que hai que tela, senón a eses outros o que hai que poñerlle deberes, que seguramente vostedes non queren votar a favor desta moción precisamente por iso. E recordo, aquí truxemos a solicitude da gratuidade da G57 e vostede aquí falou da P9, eludindo falar da G57 do Valmiñor, que afecta o Valmiñor. Pero, como decíamos, os recursos de atención diurna non solamente, como decía, en Baiona, senón podemos falar en toda a comarca do Valmiñor, podemos falar en toda a provincia e podemos falar incluso en todo o territorio nacional. Todas as infraestructuras existentes están saturadas, con listas de espera. E, ademais, entendo que o que hai que adaptar son estes novos centros, xa os existentes, pero os novos, e a estas novas necesidades que teñen os usuarios dos centros de día. Por outro lado, e volvendo un pouco que falábamos na exposición de motivos, tamén temos que falar do apoio ás familias. Moitas familias da nosa vila e tamén do Valmiñor asumen o cuidado dos seus maiores. E moitos deles, ademais, dependentes. Sin os apoios suficientes, porque ao final todos estamos condicionados polo grado de dependencia dos nosos maiores, polo noso traballo, e un longo, etcétera, etcétera, etcétera. Os centros de día, ademais, creo que a idea inicial, unha delas, era poder liberar o tempo para conciliar tamén a vida familiar co propio emprego. E, ademais, como decía, tamén antes, ou facíamos entender na exposición de motivos, tamén facilita o respiro, digamos, por chamalo de alguna forma, familiar, elemento que ademais é para previr o esgotamento e o abandono tamén do propio rol que as persoas poden chegar a facer de coidador cos seus maiores. Por outro lado, tamén temos que falar do impacto que tería unha nova infraestructura, que entendemos que é un impacto positivo non solamente para as persoas maiores, senón para o conxunto da sociedade, porque tamén significaría poder manter a autonomía e as capacidades funcionais mediante actividades persoalizadas de estimulación cognitiva, fisioterapia, talleres, etcétera, que se está facendo xa nos propios centros. Tamén podemos falar do desenvolvemento local e emprego, o que supondría unha dinamización da economía local, especialmente no sector servicios e sanitario, un posicionamento de Baiona como referente en atención social de proximidade, dentro da propia estrategia que debe ter a nosa vila, axudaría que a prioridade da venta de vivendas en Baiona foran de primeira ocupación e non de segunda. O centro tamén que integrase unha rede de servicios sociosanitarios xa existentes, pero que ademais pudera optimizar desta maneira tamén recursos en coordinación. É un longo, etcétera, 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 señora Álvarez e señoras e señores do Partido Popular. En definitiva, un centro de día é unha inversión en dignidade, en benestar e futuro para as nosas familias. Coidar os que nos coidaron é unha prioridade social. Baiona e a nosa comarca necesita este recurso que garanta unha atención cercana, ademais, e de calidade. O envellecemento activo e a dependencia non debe significar o aillamento, debemos, polo tanto, ofrecer solucións humanas e sostibles e así respetar a dignidade dos e das baionesas. Moitas gracias. Precioso. Carlos, precioso, la verdad que colliste aí un grupo de frases todas maravillosas, pero aquí estamos para facer xestión, para resolver os problemas, como decías, dos cidadáns. Entonces, a moción que falas é unha moción que trata de que votemos en contra claramente, para decir, non ves, solo propomos nós, pero nadie nos acepta. Nós, sin embargo, creemos que non debería ser así. Por que ti vas a dar mascada unha solución de futuro para Valmiñor, que decías, o envellecemento de Baiona, de Valmiñor, é o menor dentro de Galicia?
tens que ver os datos de Pontevedra mismo, no interior de Pontevedra, en moi superior, desde logo a zona costeira, a zona litoral, que é menor. É maior que fai uns anos, é certo, aumentou, pero ao lado do interior estamos todavía lonxe. Pero eso non significa que non creamos que hai un problema e que debemos solucionarlo. Pero nós o que temos que dar é unha resposta realista e rápida, o máis rapidamente posible. Baiona foi o primeiro que cedeu terreo e levou a iniciativa de crear un centro de día público en noso territorio, aberto en aquel momento aos 3 concellos de Valmiñor, precisamente porque en aquel momento ou a demanda era menor, posiblemente unha parte fora así, ou porque tampouco a información que chegaba ao cidadán facía que hubiera demanda en este sentido. Nos adiantamos, fixemos algo máis moi interesante, que a participación dos veciños do Valmiñor estuvera aberta, pudieran vir veciños de outro lado, pagando ese tercio cada concello que tuviera empadronado ao usuario. Neste momento que temos que decirlle, por eso nos abrimos a unha resposta, a unha moción con unha emenda importante que nos non vamos a pechar a solución. Esa ten que dala o que ten a competencia, que é a Xunta de Galicia, e darnos o que nos mellore a situación nosa en canto a plazas, en canto a tempo de resposta. Por exemplo, neste momento se va a abrir, ou se abriu xa un centro en Gondomar, non? O centro de día María Rosario que vos comentou, que comentache ti, e non sabemos o que va a significar para o Valmiñor, porque pode ser que, desde logo, a demanda de Gondomar, seguro, e a demanda de Nigrán, ou de parte de Nigrán, podan ir a ese centro. Co cual, nos, a decir, e construir un novo centro de día que tarda X anos, podemos decirle a Xunta, non, mire, o que queremos é que noso centro de día se dedique aos veciños de Baiona, co cual incrementaríamos plazas de repente de un día para outro simplemente cunha gestión ante a Xunta de Galicia. Por eso, nos o que non vamos a aprobar nesta moción pechar as posibles solucións ás necesidades de Baiona. Nos vamos a abrilas e a proposta de todos os grupos é facer unha demanda á Xunta de Galicia pedindo a información de cal é a planificación no próximo ano do Valmiñor para así, con eso, entonces poder requerir, vale, pois se non se modifica, non va haber ninguna plaza máis no Valmiñor e, por tanto, non poden ser utilizadas todas as plazas do centro de día de Sabarís para Baiona, entonces buscaremos algunha outra fórmula. Pero primeiro temos que transmitir e que sea a Xunta a que valore cal é a resposta. A mí, se me preguntan, para mí a máis rápida de todas é que o centro de día de Sabarís que é construído no territorio de Baiona se dedique aos vecinos de Baiona, o tengo claro. Pero, evidentemente, somos solidarios e fomos solidarios desde un primer momento e non vamos a deixar tampouco aos outros concellos sin plazas se non teñen ninguna posibilidad. Vamos a valorarlo e que nos diga a Xunta de Galicia cal é a planificación que ten para o Valmiñor. Eso, en unha moción, estaríamos dispostos a apoiarla porque creemos que eso sí é realista e sí que quer resolver os problemas. Esta moción o que busca é que digamos que non e que a Xunta non vexa ningunha solución a mellora dos servicios sociais de Baiona. E, lóxicamente, en eso non vamos a estar. Vamos a estar buscando solucións. A máis rápida posible, por suposto, estamos a favor. Que non? Bueno, pois entonces cada un, a oposición, fará a súa labor e nós como goberno vamos a buscar solucións aos problemas que, como digo, Baiona foi o primeiro que tuvo esa sensibilidade e que aportou os terreos para facelo aquí en Baiona e que todos os pudieran disfrutar dese servicio. Por lo tanto, se acepta esa emenda, nos apoyaremos e se non aceptan, pois non podemos apoyarla. Bueno, moitas gracias. A verdade que vostede bonito non lle quedou. Quedoulle espectacular, señor Almuña. Mire, nos hai certos plantexamentos que non vamos a facer nunca precisamente por non xogar ca dignidade de ninguén. A Xunta hoxe creo que non nos ten que vir a dicir a nós aquí que necesidades ten a nosa poboación, senón para que nos temos competencias, para que existe este pleno, senón máis alá que precisamente para adiantarse as circunstancias ter un modelo de vila
En este caso, garantir servicios públicos. Perdón. A partir de aí, hai unha realidade. Temos 40 plazas no centro de Baiona e outras 40 que non son plazas. Vale? Que iso tamén hai que deixalo claro. Hasta 40 poden chegar os usuarios, porque pode haber usuarios de 2 horas, de 4 ou de 8. Por lo tanto, non falamos de plazas, vale? Ou de persoas, mellor dito. Non falamos de persoas. Por lo tanto, con 80, e sendo así, aínda así, 80 plazas no Valmiñor non é suficiente. Nin hoxe, nin no futuro. E a Xunta, podemos pedir todos os datos que se queiran, pero podemos empezar por pedirllos, como se solicita nesta moción, un informe dos técnicos municipais de servicios sociais. E con ese, porque sabemos máis ou menos o que pode dicir ese informe, e con ese informe sí que podemos ir á Xunta con esta moción dicindo, isto é necesario. Ahora, entendo que máis alá do que é a ideoloxía, aquí estamos falando de sensibilidades, cada un ten a súa, e a partir de aí que cada un vote tamén ca súa conciencia. Non aceptamos, neste caso, a emenda a esta moción. Moi ben, procedemos a votación. Votos a favor, votos en contra, non hai abstencións. Pasamos a rogos e preguntas. Eu, que me conste, non entrou ningunha pregunta, non? Non. Rogos, entón, tende rogos? Nós temos dous rogos. Por un lado, gustaríanos que se nos fixera chegar acceso ao expediente solicitado o 8 de agosto, donde solicitamos o acceso, neste caso, ao expediente da proposta de sancións á Policía Local. Dende o 8 de agosto non temos acceso. A que expediente se refiere? Hai un expediente onde hai a proposta de sancións á Policía Local que se solicitou o 8 de agosto. Non temos información. A que Policía Local? A de Baiona. No, a que? A un policía? A Policía Local en xeral. Hai un expediente, ou entendemos que ten que haber un expediente, queríamos ese acceso. Pero a Policía en xeral? Sí, sí. Que se abriu, quen abriu un expediente á Policía en xeral? Precisamente. O que queremos saber é que momentos se fixeron nese sentido, que non abriu, que non abriu, pero ten que haber algún expediente, non? Pero cal é exactamente, para aclararnos, que expediente se abriu a Policía en xeral? Nós somos conscientes de que hai un expediente digo porque que hai un expediente de proposta de sanción a membros da Policía Local e queremos ter acceso a él. Algo máis? En rogos non. Iago? Sí, eu teño un rogo que non o comprobei personalmente, pero, bueno, a persoa que mo dixo ten a miña confianza, entonces repasen, por favor, o que é o sendeiro de Monteboi, que parece ser que con estas chuvias que está bastante, bueno, que caiu area, a un cacho dun muro se foi abaixo, dun muro dun bordillo ou algo así. Entón, boten un ollo, por favor. Está falado ca empresa que está facendo a obra, que é o que ten que facer esos temas. Non hai registro de preguntas, entendo que non hai tampouco, non? Sí. Bueno, fai 2 plenos fixemos unha pregunta respecto ao tema da autorización da posta dos cartéis no paseo da food truck. A señora Álvarez, en este caso tamén o alcalde, non contestaron a esa pregunta no seguinte pleno. Dixemos que, bueno, que polo menos nos contestaran por escrito, seguimos esperando. Van a contestar a esa pregunta, sí ou non? Por outro lado, queríamos saber se están rematadas definitivamente as obras do campo do Aral. Gracias. Sí, Ruth, a primeira, a segunda será no próximo pleno.
O que me pregunta concretamente, entendo que é polo tema do food truck. No? Se preocupara despois do pleno anterior É que mirei... de revisar. No, é que a acta reviseina. Nos non nos contestou se había licencia para que esa verdad que non contestou se Si teño transcrito aquí o da acta. verdad que non? Pois por peteneras. Nese mismo pleno fixemos unha pregunta de se había autorización para a colocación dos cartéis da Fultra. E nese seguinte pleno vostede contestou e que xa non estaban postas. É certo ou non? Eu penso que non fai falta que altera a voz. Vexo que está vostede bastante nervioso no día de hoxe. Está o micrófono. Digo, se van a contestar, se queren contestar, conteste. Bueno, a pesar da agresividade das súas verbas, eu o que lle vou a decir é que a pregunta foi sobre os cartéis, como para que poda comprobar que aparte de que o leo o transcribo, que tamén xa decía que non lle contestei e que se non lle facía por escrito que lle contestara no próximo pleno. Lle vou a contestar que non temos informes dos técnicos municipais sobre o tema.